Estamos aquí no Colexio Espiñeira e vamos contar aos compañeiros o que está pasando últimamente. No colexio están ocorrendo cousas moi raras. Desaparecen os nenos, e incluso os profesores. Que medo, pero seguide. Un día a profesora mandounos ir a facer fotocopias a Xunto Valente. Buscámolo por todos os corredores, pero de repente ao fondo miramos unha sombra cun saco e dentro do saco movíase algo. Fomos correndo asustadas para a nosa clase. Abrimos a porta da clase, pero non había ninguén. A sombra perseguíanos. Cando máis se acercaba, ia sonindo máis o saco, e había máis con sangre, que decía... ¡Axuda! Fomos correndo para o pabellón. Abrimos a porta do pabellón e de repente miramos pernas, só pernas. Desmaiámonos. Cando nos despertamos, estábamos dentro do saco. Intentamos abrirlo cos dentes, o abrimos, escapamos con todos os nosos compañeiros. Uf, que medo, menos mal que un non estuve nesa escena. A historia... Bueno, e aquí despedimos a nosa intercomunión.